Veña. Así dá aceitiño. Moi ben, perfecto. E as fabas? Arranca ben iso todo. Fabas o millón A modiño. para a terra. Sacudide. Cantos máis anos leves plantando fabas, mellor te van salir. Vale. Non pola experiencia, senón pola terra. Por lo que vale. Para vos así non sei como me dá a sacar. Mirade, os maiores fan así. Bueno, collen máis cacho ao redor, Collen bastante máis cacho, pero eu como non sei. Ai, sí. Vale, pois a ti vou che deixar que... Vamos zanahoria! Fai como o meu pai, que faz así. Põe a mão e tira así, tira aí. Así. E agora tenho axuda aqui. Axuda. Alguén quere outro micrófono? Micrófono sementalo tú. Un micrófono para cantar. Ave María, Hala! cuando serás mía, si tú quisieras, A ver, todo non sabes te nin onde daría. quedas. Pois non o canto. Polo menos, por se nos chove moito xa temos dous. Cuidado con Roberto,